Ademais de incrementar os orzamentos para compensar as perdas dos gandeiros, a Xunta ten previsto adoptar unha serie de medidas preventivas para minimizar os ataques. E a parte da disposición orzamentaria para intentar axudalos nesas pérdidas que teñen co seu gando, tamén poremos en riba da mesa medidas preventivas a través de pastores ou a través de peches. A Consellería de Medio Ambiente traballa tamén na realización dun estudo sobre as comarcas en emerxencia cinexética para determinar aquelas zonas onde se rexistran máis ataques e determinar posibles accións de control da poboación. Evaluando nos lugares onde hai máis ataques de lobos, si poder dar ou non algunha opción non só para mudalos de lugar, sino para contemplar o número de lobos que hai na zona e ver ata onde somos capaces de chegar. Este é un estudio que levamos realizando e o que sí lle digo aos veciños é que non dubiden e que o poñan no noso coñecemento, ben a través dos concellos ou ben a través do 012, porque o xeito que tamén temos nós para avalar e, polo tanto, poder técnicamente habilitar as batidas correspondentes.